era un tempo de entusiasmo en toda España. A República foi unha aparición na vida das persoas cultas. En ese momento del Riego está estudiando, por exemplo, con Luis Seoane na mesma facultade que é a Facultade de Dereito. Entonces participan deste entusiasmo. Recén chegados á cidade de Compostelá, instalámonos nun folgado baixo da casa número 24, situada na Rúa Virxe da Cerca. Nunca esquecín aqueles primeiros días de ambulantes por rúas e prazas. Andaba mollado de saudades, coa alma alagada de ilusións mesturado co orballo. Desde a ferradura, a Compostela ofrecíaseme como unha paisaxe de auga forte. Ao chegar, pois xa se ingresa na FUE, que é a Federación Universitaria de Estudantes. E desde ali, pois, el chamaba a atención. Era moi líder xa. Xa víase que tiña unha proxección pública moi grande e unha oratoria que gustaba moito, moito. Había unha tradición forte de movimento estudantil organizado e reivindicativo en Santiago. Hai que acordarse, por exemplo, García Sabel fora presidente da FUE. Don Paco foi como sucesor desa xinea, desa tradición de líderes estudantís, xa, neste caso, galeguistas. A figura de Francisco Fernández del Riego, que daquela era un mozo de 20 anos, pouco máis ou menos, comezou a ser coñecida xustamente gracias ao seu discurso pronunciado neste Paraninfo en 1933, en outubro de 1933. Aí ele reclama unha universidade máis moderna e máis galega, unha reivindicación moi clara, e nese aspecto pues, convirtese nun líder universitario. E entonces se produciu un feito curiosísimo. Cando rematei o discurso, puxose todo o Paraninfo, toda a xente que estaba no Paraninfo en pé, porque había xente hasta nos pasillos, estaba abarrotado o Paraninfo, puxose en pé, aplaudiu e entonou no galego. O discurso de Paco suscitou unha reacción furibunda no profesor que estaba convidado tamén a impartir a conferencia inaugural, que era o profesor Abelardo Moralejo. Despois do balbordo, digamos, da excitación que provoca no estudantado, na masa estudantil que está no acto, o discurso de Del Riego, pois a entrada de Moralejo soa como que disona daquel ambiente. Que había moitos profesores que eran contrarios á chegada dos estudantes, por exemplo, as xuntas de facultade, os claustros, e tamén porque, no caso del Riego, como outros, lles molestaba o seu compromiso coa lingua e a cultura galega. Todo o escándalo, de alguma maneira, que se montou, tivo un impacto enorme na vida da cidade. Converteuse en moi pouco tempo nunha figura absolutamente protagónica da vida estudantil e eu creo que exerceu un liderazgo importante. E ocurrese facer unha revista que falase das cousas dos universitarios, que reivindicase pois melloras, denuncias. Foi no ano 32, en 1932, aparece o primeiro número e aí xa mete artigos de Cunqueiro, del e de outro máis en galego. El chega a Santiago no 31 e enseguida pois a través de coñecidos da familia de Lourenzá, pois vai contactar con Lois Tobío e vai no introducir no Seminario de Estudos Galegos. E aí vai coñecer pois a Ricardo Carballo Calero, que foi sempre un gran amigo seu, e a todos os demais, é dicir, a Otero Pedrallo, a Castelao, no Seminario de Estudos Galegos, pois estaba toda a xeración nos, e logo pois os rapaces máis novos, Filgueira Valverde, Bouza Brei. O ve sempre nas fotos, claro, nas fotos do Seminario de Estudos Galegos, nas viaxes que facía. Ele era o máis noviño, entón, con esa discreción, así como nunha esquina que aparece, e o rapaz que estaba na esquina acabou sendo un elemento central. A figura máis querida e admirada por min foi a de Otero Pedrallo. Coñecino no Seminario de Estudos Galegos o mesmo día en que coñecín a Risco. Contrariamente ao que me parecera este naquela ocasión, Otero Pedrallo sorprendeume pola prestancia física.
Moito máis aínda pola locuacidade, o brillante dicir salferido con riqueza de imaxes. Don Paco é un dos rapaces do seminario e debía ser moi moi rapaz cando se coñeceron, non sei, quizáis 17, 18 anos, non máis. A primeira carta que conservamos entre eles é do ano 1934, dous anos despois de que se coñezan, e é unha carta que efectivamente demostra que entre eles existía xa pois certa familiaridade, existía entre eles unha relación. E claro, os últimos anos é unha relación moi, moi, moi próxima. É unha relación... Otero Pedrallo insistelle permanentemente en que vai atrás Salva, quere telo con él, dille que lle ponga unha mesa camilla ao seu lado, que pode traballar ali, que ali tamén hai libros. Non sei si se pode falar dunha relación filial, pero bueno, si alguén houbo próximo afectivamente a Otero Pedrallo, foi Fernández del Riego. Tanto é así que cando Otero Pedrallo empeza a entender que ele é unha persoa maior e que non ten fillos, que non ten descendencia, está moi preocupado por que vai ser das súas cousas, sobre todo a casa de Trasalva e da biblioteca e dos seus papéis, ten moita obra inédita. Conservamos nunha das cartas, mándalle un testamento a Del Riego, ¿no? E explícalle claramente, ademais, pues, no, pues, cales son as súas vontades, ¿no? Conservou prácticamente ata o final algunhas amizades da infancia mesmo, como Cunqueiro, e máis vencelladas así ao momento estudantil, está a amizade con Xaime Isla, e logo está a amizade con Carballo Calero. As primeiras cartas que ele intercambia con Carballo Calero son dos comezos dos anos 30, se non recordo mal, e a derradeira carta que intercambian, que temos recollida, é do ano 84. Hai un elemento fundamental na biografía de Don Paco nestes anos composteláns, que é a editorial Nós e que é a figura de Ángel Casal. É fundamental para él, e aí vai entablar unha relación fraternal con Luis Seoane. Eles todos os xoves iban á imprenta Nós, a imprenta de Ángel Casal, que vai ser fundamental tamén na súa vida, e ali pois facían un pouco de todo. A parte de ter tertulia que a tiñan, pois axudaban a Ángel Casal no que podía. Realmente a editorial Nós é a editorial do galeguismo nese momento, editorial que publica os libros do Seminario de Estudos Galegos. Eu oínlle Del Riego máis dunha vez que el ás veces ía á imprenta da editorial, Ángel Casal deixáballe exercer durante unha hora ou media hora de linotipista e imprimir unha páxina de Otero Pedrallo ou de Castelao. Parecíanos miragroso que das caixas de tipos móviles e das sinxelas Minervas impresoras puidesen sair libros, revistas, xornais que tanto significaron o rexurdimento operado na vida galega do espírito. Ele nace no ano 13, como se sabe, ten a súa formación maior nos anos 20, e nesa formación intervén algo que é propio do século XX, que son a década da sociedade, que comeza a construirse a sociedade de comunicación de masas. A prensa é un operador do século, a prensa contribúe á construción da esfera pública, forma parte da esfera pública, e é como ela entende. Escribe nun xornal de información xeral tan interesante como El Pueblo Gallego, e despois colabora con responsabilidades en todos os novos medios e as novas cabeceiras que teñen que ver co Ronsel das Irmandades, do Seminario de Estudos Galegos do Partido Galeguista. Desde SER, Seminario Galego de Esquerdas, até Alento, que é un xornal político, onde tamén está Álvaro Cunqueiro da República, a Nosa Terra, que o dirixe durante un tempo, nun intermedio, Guieiro, o voceiro das mocedades, da Federación de Mocedades Galeguistas, co cal temos aí o Paco del Riego sempre implicado con todo o que é a construción tamén a nivel orgánico do nacionalismo republicano. El comeza a exercer, digamos, políticamente na imprenta Nós e forman o Grupo de Santiago, non? Un grupo político e ideas nacionalistas nas que efectivamente o líder é Ángel Casal. E ese grupo vais integrar no ano 31 dentro do Partido Galeguista cando vota a andar en decembro do 31 en Pontevedra. Del Riego era o máis novo, mesmo que todos os que estaban no Seminario de Estudos Galegos, máis novo que Filgueira, máis novo que Bouzabrei. Ele era claramente un home que despuntaba
como un líder político. O nomean ou tratan de que seña o secretario xeral da Federación de Mocedades Galeguistas, que era a rama xuvenil do partido. Entón, organiza toda esta federación, e por medio da Alexandre Bóveda, que ten unha colección directa moi grande con él. Vai estar desde o inicio, non? Como formando parte do Partido Galeguista, e él sempre dicía ao final que él era o único membro do Partido Galeguista vivo. Non se pode decir que pasaría con él. Probablemente, de as cousas iren ben, él sería pues, un dirigente ou quizá incluso o secretario xeral do partido. Sin duda. Nunca esquecerei a miña primeira intervención oratoria na nova andaina. A Secretaría do Partido encomendárame que fose discursar, xunto con Castelao e Ánxel Casal, nun mitin a celebrar no Pino. Aínda resoan nos meus oídos os aplausos da moita xente labrega que acudiu desde todos os lugares veciños para escoitar as palabras tan sentidas, emotivamente suasorias, do gran rianxeiro. E despois, el, como lleven dotes do orador e tal, pois vai dar un montón de mítines da propaganda electoral das eleccións do 33, do 36, sobre todo do Estatuto de Autonomía do 36, ao lado de xente, pois, claro, Castelao, de Alexandre Bóveda, de Suárez Picallo, de Ramón Cabanillas. Casi toda a familia galeguista se manifestou en pleno, participou todo o mundo. Foi un triunfo galeguista, pero foi un triunfo, en fin, de toda Galicia, non? A campaña non se fixo só en Galicia, senón que se fixo fora de Galicia. E un deles sitios foi Madrid. E Del Riego foi ese mitin a Madrid. Na crónica, creo que del Pueblo Gallego, dícese, o cronista do Pueblo Gallego dice que destacou aquel mozo polo ben que falaba e pola enerxía que transmitía, non? Don Paco é tamén unha persoa que fai vida social e, nese sentido, tamén nesa época, cando a coñece a que vai ser a súa esposa, Evelina Arbello, que era estudante de Químicas, e tamén participa, pois xustamente, nos faladoiros da cidade, fundamentalmente os do Café Español, non? Aquí se che falou de Evelina. Evelina estuvo enamorada de Paco ata o final. E ela contoume que en Santiago, cando estudaban, tiña un grupo de amigas e andaban detrás de Paco porque era un orador impresionante, estaban admiradas do que decía. E presentaronlle a Evelina Arbella e a partir de aí pues, xa tuvo máis relación. Decíame, iba a todos os mítines, a todos os discursos que daba, estaba ali. Despois de estar en todo, de ter encamiñado a súa vida profesional como profesor na Universidade de Santiago, destacar políticamente, de conseguir aprobar o Estatuto de Autonomía, é dicir, todo se ia cumprindo según eles o tiñan establecido. De repente, sen previo aviso, ¿no? Hai un día, ¿no? 18 de xullo, que de repente todo cambia.